dixo unha verdade, que é que o noso sistema de protección de menores está sobresaturado, ao 108% da súa capacidade. É tanta ansia, señora conselleira, de contentar a Génova e a extrema dereita, que é capaz de recoñecer que está facendo o seu traballo mal e é capaz de arrastrar ao noso sistema de protección do que vostede é a máxima representante e responsable polo chan. Todo iso só para non acoller aos nenos e ás nenas migrantes non acompañados. Quen rebenta o sistema de protección, señora Fabiola? Os nenos e nenas que aínda non chegaron ou unha consellería que ten as competencias exclusivas, que non planifica, que non inviste, que non avalía na súa totalidade e que ten o sistema saturado ao 108%. Repetiu agora mesmo aquí, subida, que fala de imposicións e de guetos. Está instalada no racismo, xa lle lo dixen no pleno anterior, cando falamos deste asunto, e botaban vostedes as mans á cabeza cando lle falaba de racismo. Pois dillo o Foro Galego da Inmigración, pide a súa dimisión por declaracións racistas. É unha vergoña, señora conselleira.